Aguasana, el gesto más sencillo para empezar a cuidarse. A mí me la recomendó el pediatra cuando nacieron mis hijos y desde entonces no compro otra. Perfecto, pois como sempre moi bos días e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa habitual dos venres, na que hoxe teño a satisfacción, teño que dicilo, de non comparecer só, como habitualmente, senón acompañado e ademais moi ben acompañado polo noso eurodiputado Adrián Vázquez, a que lle agradezo que se achegase a este Parlamento de Galicia, a esta casa de todos os galegos e, por suposto, tamén a súa casa. Adrián nos vai dar cumprida información sobre a actualidade de proxectos importantes que están pendentes de decisión por parte das autoridades europeas, das autoridades comunitarias, como é o caso dun proxecto que sei que interesa, que é o de Altri en Palas de Rei, ou tamén sobre a decisión da Comisión Europea respecto da prórroga concedida no ano 2000 á concesionaria da AP9 pola ampliación desta autoestrada ata Ferrol e Tui. Unha AP9 que, debo dicir, vai ser unha das grandes protagonistas do pleno que celebraremos a vindeira semana, no que o Grupo Popular vai buscar unha vez máis a unanimidade do Parlamento galego solicitando a transferencia desta autoestrada a Galicia, que xa contabiliza 39 prórrogas no trámite de enmendas á proposición de lei aprobada por unanimidade neste Parlamento, o que creo que dá mostra do desinterés dos socialistas, tanto galegos como estatais, cun especial protagonismo da mesa da presidenta do Congreso, pois por atender esta demanda unánime do Parlamento de Galicia. Eu creo que a estas alturas debería darlles vergoña xa votar en Galicia tan fachendosamente a favor do rescate, a transferencia ou a gratuidade da AP9 e despois bloquear no Congreso calquera avance na tramitación da proposición de lei que eles mesmos votaron a favor e que tanto se enorgullecen de facelo, ou eso nos din. E tamén volvemos a insistir na gratuidade da AP9 tal e como se comprometeron os socialistas durante a campaña electoral e tal e como reiterou fai ben pouco o reelexido secretario xeral no Congreso do Partido dos Socialistas Galegos, porque resulta indignante que esta autoestrada sexa a máis cara de España e que levara máis do dobre as súas tarifas que as principais vías de pago do noso país e de Europa. Pero nesta ocasión imos ampliar, ademais, a través dunha autoemenda, as nosas demandas sobre dúas cuestións que consideramos moi relevantes para o futuro da AP9. En primeiro lugar, solicitamos que o Goberno de España elabore con urxencia e faga público un informe que avalíe como mínimo aspectos como o custo do rescate da AP9, o custo da implantación da gratuidade e o custo da aplicación das bonificacións das peaxes ata o remate da concesión. Porque consideramos que a súa negativa a proceder ao rescate desta autoestrada, como trasladou outro día a Secretaría de Transportes do Ministerio, debe sustentarse en datos e non en meras especulacións. Especulacións que un día fixan ese rescate en 2.000 millóns, outros en 4.000 e o outro día en 6.000 millóns. Non pode haber estas diferencias na cuantificación da transferencia da AP9 a Galicia. E non pode ser que esas diferencias se produzan dependendo do ánimo co que se levanta o ministro de Transportes ou calquera dos seus colaboradores esa mañá. Consideramos ademais que este informe é de máxima urxencia, tendo presente que coas cifras que se recollen no informe, este sí, encargado pola Xunta a unha consultora de prestixio neste ámbito, o custo estimado da indemnización polo rescate aplicando unha taxa de desconto que rondaría os 2.330 millóns de euros, aseméllase bastante ao custo das bonificacións ata o final da concesión. Non estamos pedindo algo fora de lugar ou estamos a pedir ningún sinsentido, máis ben unha demanda sinxela e creemos que moi útil á hora de tomar unha decisión definitiva sobre o futuro desta autoestrada. Porque sería unha nova demostración da nula xestión do goberno do señor Sánchez, e por que non do seu desprecio a Galicia e aos galegos, pois continuar aprobando bonificacións das peaxes na AP9 se resulta máis barato indemnizar a concesionaria polo custo do rescate da autoestrada e que a AP9 pase a súa xestión a mans públicas, que por certo nos gustaría que esas mans foran as da Xunta de Galicia e non as do Goberno central. Porque isto redundaría, sen dúbida, nunha mellora do estado da vía e unha mellora da seguridade para os conductores. Pero no vindeiro pleno o Grupo Popular tamén vai abordar outra cuestión que consideramos fundamental para o futuro da autoestrada. Como é a posible sanción a que se enfronta o Goberno de España pola prórroga concedida á concesionaria da AP9 no ano 2000. É coñecido que o Goberno de España está negociando e explicando á Comisión Europea o porqué daquela ampliación da concesión, que cómpre lembrar, permitiu que a AP9 estendera o seu quilometraxe ata chegar a Ferrol e a Tui, así como tamén a gratuidade do tramo Rande Puxeiros, pero o que botamos en falta é que o goberno de Pedro Sánchez sexa transparente nesta negociación e informe dos trámites que está levando a cabo perante a Comisión Europea. Por este motivo, solicitamos que o Goberno de España dea conta do seu posicionamento fronte aos requerimentos da Comisión Europea. Ao tempo que atenda as solicitudes realizadas dende o Goberno galego para celebrar un encontro bilateral, no que poidamos coñecer de primeira man as intencións do Goberno do señor Sánchez respecto á transferencia e eliminación das peaxes na AP9, así como a situación na que se atopan as negociacións que está a levar a cabo coa Comisión Europea sobre esa concesión realizada no ano 2000. Estamos a falar dunha negociación coa Comisión Europea sobre a que o noso eurodiputado, ademais, está moi pendente. Para velar, como fai sempre, polos intereses dos galegos e como está a facer tamén en todos aqueles proxectos que neste momento o seu futuro depende de decisións das máis altas institucións europeas. E, polo tanto, pois, se mo permitides, vouvos deixar ahora co amigo Vázquez para que vos informe da actualidade dos importantes proxectos galegos que se están a tramitar e da actualidade en relación a esos proxectos que se está a vivir por parte das autoridades europeas. Eu, dende logo, lle agradezco moito a súa presencia hoxe aquí e estou seguro de que vai ser do máximo interés para todos vos o que ten que relatarvos. En máis, Adrián, cando queiras, a túa é a palabra. Buenos días a todos. La verdad es que es un placer participar hoy en esta rueda de prensa con el portavoz del grupo más grande del Parlamento gallego, contigo, Alberto. Y vengo aquí para analizar la actualidad de la política gallega y hablar de esos proyectos estratégicos claves para nuestra región desde mi papel como eurodiputado. Y la realidad es que lo que se habla en Galicia y preocupa a los gallegos se parece mucho a lo que se habla en Europa y preocupa a los europeos. En un contexto internacional tan inestable, tan inseguro como el que vivimos los gallegos, como insisto, el resto de los europeos, están preocupados por su seguridad y por su economía, que es lo que va a definir nuestro futuro como sociedad. Les preocupa su puesto de trabajo, les preocupa el precio de la cesta a la compra, les preocupa el rumbo que está cambiando de una manera drástica y veloz, y donde ya parece que no nos podemos fiar de nuestros antiguos aliados al otro lado del Atlántico. Y en este contexto, Europa es muy clara. Europa apuesta por más autonomía. ¿Y qué significa esto? Europa apuesta por más competitividad económica de nuestras empresas, apuesta por más empleos, apuesta por más industrias que fijen población y nos hagan menos dependientes de terceros países, más industrias que impulsen nuestra economía, nuestro empleo, nuestra riqueza y que logren que Europa vuelva a recuperar el lugar que le corresponde en el mundo. Hace 15 años, la economía europea suponía el 25% de la economía mundial. Hoy significa el 15%. Hace 30 años, la industria europea significaba el 30% del PIB. Hoy, el 20%. Esto es una tendencia muy preocupante que lo que va a afectar es a nuestro estado de bienestar y, por lo tanto, a nuestro modelo de vida. Para revertir esto necesitamos industria, que es la mejor manera de asegurar nuestro estado de bienestar, nuestra economía, nuestra seguridad y, por lo tanto, nuestro futuro. Y esto no es una cosa que Europa nos lo esté pidiendo. Europa nos lo está exigiendo. Por lo tanto, desembarco de proyectos tan fundamentales y estratégicos como el de Palas de Rey, que supondría la creación de 2.500 puestos de trabajo en la segunda provincia más envejecida de España, son claves ya no solo para Galicia, son claves para todo nuestro continente. Evidentemente, esos proyectos, como cualquier otro y como así exige la regulación europea, requiere de la realización de una serie de estudios de impacto y la Xunta es una administración especialmente garantista con todo lo que se refiere a la evaluación ambiental. Y como ya hemos visto hace pocos días, ya existe esa evaluación ambiental, esa declaración de impacto ambiental llamada la DIA, que representa un trabajo profundo e imparcial de más de 30 informes elaborados por funcionarios independientes de la Xunta. Un trabajo, por cierto, que merece respeto. Yo tengo mi casa a 40 kilómetros de Palas de Rey. Soy de los primeros interesados en que esa evaluación ambiental haya sido hecha con todas las garantías. Y ya les aviso que estoy muy, muy tranquilo. Por supuesto, al otro lado lo que tenemos es lo contrario. Tenemos a un bloque Que lo que se ha dedicado, y parece que es lo único que sabe hacer, es a ponerse en contra de todo. Paradójicamente, o Bloque Galego es un partido profundamente euroescéptico que en las últimas semanas se le llena la boca cada vez que habla de Europa. Y les da igual que Altri fabrique fibra textil o caramelos. Por oponerse al gobierno de la Xunta están dispuestos a que les amargue un dulce, porque viven de hacer la oposición y así están, condenados a permanecer en ella. Y claro, no han podido resistir la tentación de intentar llevar una cuestión a Bruselas y manchar la imagen no solo de Galicia, sino de nuestros funcionarios. Han hecho hasta tres preguntas a la Comisión Europea en los últimos meses. Tres preguntas cuya respuesta constantemente ha sido muy clara. La Comisión ha dicho que hay que dejar trabajar a los funcionarios de la Xunta. Hay que dejar trabajar a la Administración de la comunidad autónoma, que es la responsable y la competente. Y la Comisión en ningún momento ha puesto ni una sola sombra de duda al buen hacer que ha hecho la Xunta hasta el día de hoy. Ahora que ya hay una evaluación, o Bloque se inventará cualquier otra cosa para ir en contra de los intereses de los gallegos y las gallegas. Y como ya se inventó la señora Ana Miranda en el propio Parlamento Europeo, que dijo que Altri iba a abandonar Portugal, así seguimos. Son una auténtica máquina de generar bulos en Europa. Y por eso estamos hoy aquí, para desmentirlos. Ayer Altri contaminaba. Hoy, dicen, no cumple la directiva Hábitat. Mañana, o Bloque dirá que no cumple con la ley antitabaco. Es todo un sinsentido. Y lo curioso es que no se enteran de que Europa no solo está llena de fábricas como Altri. Es que Europa nos exige más fábricas de este tipo para conseguir esa autonomía estratégica que tanto necesitamos. Y no lo digo yo, lo dice la brújula competitiva que publicó la Comisión Europea hace 6 semanas, que básicamente es la brújula que define el camino de Europa en la próxima década. Y cito: la Unión Europea también debe garantizar su presencia industrial en sectores tecnológicos clave y mitigar los riesgos para su seguridad y resiliencia derivados de dependencias. De lo contrario, la incertidumbre geopolítica nublará las perspectivas de nuestras empresas y afectará a la inversión. Esto lo dice la Comisión Europea hace escasas 6 semanas. La propia empresa que estamos ahora mismo hablando tiene instalaciones en Portugal que operan dentro del marco europeo, respetando las directivas europeas con total normalidad. Pero es que no es el único ejemplo. Tenemos el ejemplo de la empresa Lenzing AG en Austria. Tenemos el ejemplo de Portucel, Soporcel en Portugal. Tenemos el ejemplo de Metsä Fibre en Finlandia. Tenemos el ejemplo de Stora Enso en Suecia. Todas realizan una actividad industrial muy parecida a la que realizaría este proyecto en Palas de Rey y la mayoría de ellas han recibido fondos europeos. Los gallegos ahora tenemos que tomar una decisión. O nos subimos al tren europeo de las industrias rentables y sostenibles o nos quedamos en tierra. ¿Y dónde está ahora la pelota? La pelota ahora está en el tejado del señor Pedro Sánchez. Aquí en Galicia ya no se puede hacer más. Ahora está la pelota en el tejado del presidente del Gobierno. Con la evaluación ambiental aprobada y el aval de Europa, el único que puede evitar que se creen 2.500 puestos de trabajo en Lugo, que sigamos por la vía que nos exige Europa, es el señor Sánchez. Y ya sabemos que es capaz de todo, porque la única gallega que le importa a este señor es Yolanda Díaz, para mantener un gobierno que hace aguas por todos lados. Por eso es el momento de poner presión en el gobierno central. Deben otorgar los fondos que le corresponden a esa inversión tan beneficiosa para Galicia y para Europa y habilitar todas las condiciones necesarias para que el proyecto siga adelante. De lo contrario, queda constatado que el señor Sánchez y el PSOE son capaces de todo para perjudicar a los gallegos y a las gallegas. Galicia, yo siempre la he visto como una tierra llena de talento, una región moderna, innovadora, que aspira a competir en España, en Europa y en un mundo cada vez más complejo. Algunos están empeñados en que volvamos a vivir en los castros, mientras que otros solo ven viables las industrias que se van a instalar en Cataluña, como la señora Pontón o el señor Besteiro. Nosotros queremos que la industria, la riqueza y los empleos se queden aquí, en Galicia. Y por eso seguiremos impulsando la Galicia que funciona, que crece, que avanza desde el Parlamento, desde la Xunta de Galicia y, por supuesto, desde Europa con mi compañero Paco Millán siempre con mucha seriedad y con mucho sentidiño. Muchísimas gracias y, por supuesto, estoy disponible a cualquier pregunta que puedan tener. Sobre los proyectos estratégicos, dos dudas. La primera de ellas es si tenéis constancia de que se haya hecho desde el Gobierno central la petición para que alguien pueda acceder a los fondos europeos. Y la segunda, estando en Europa, porque estás un pouco máis cerca desta situación, Rueda y la conselleira de Industria llevan ya bastante tiempo criticando una cierta discriminación a los proyectos industriales en Galicia, a los que se le pide. Bueno, la primera, no tenemos todavía constancia, ahora está, como digo, la responsabilidad en el Ministerio de Industria. Ya escuchamos al ministro el otro día que claramente está esposado a necesitar hasta el último voto para mantener un gobierno que, como he dicho antes, hace agua. Pero insisto, ahora es simplemente Madrid quien tiene que dar la respuesta. Será la empresa que con esta evaluación ambiental tendrá que pedir ajustarse a un ERTE, a un PERTE, perdón, pedir esos fondos, y luego la Comisión Europea lo que hará es valorar el trabajo que se ha hecho ya en Galicia con los funcionarios de la Xunta y a partir de ahí seguir adelante, como ha pasado en tantas otras industrias parecidas. Sobre la discriminación, el presidente Roda lo lleva diciendo por activa y por pasiva. ¿Qué ha hecho el señor Sánchez y el PSOE con los fondos NextGen? Que todavía no sabemos siquiera cuántos se han ejecutado y nos queda hasta julio del próximo año. Y esa información sigue siendo un misterio para todos. Pues lo que tendría que haber hecho es ceder la competencia de muchos de esos fondos a quien realmente sabe cuáles son las necesidades del territorio. En este caso tendría que haber sido la Xunta de Galicia. Sí, para o portavoz parlamentario, bueno, mañá haberá outra manifestación, entendo que esa manifestación estará en Portón e xente que non está, non que estea preocupada por este proxecto. Non sei se tanta contestación social a este proxecto tan sostida no tempo invita a unha reflexión ou a pensar que igual pois non é todo o bo que se está vendendo por parte do goberno do Partido Popular. Para acabar todo así. A min calquera <clears throat> consideración que fan os galegos me merece reflexión e me merece o máximo respeto. Pero eu creo que temos, o decía Adrián, creo que temos que ser serios. Creo que temos que ser serios. E creo que todos os que estábamos pedindo e exixindo era un aumento da produción industrial en Galicia, un aumento do sector industrial en Galicia e un aumento do emprego industrial en Galicia. E ningunha desas cuestións se vai producir ou se vai alcanzar sen industria. Non hai emprego industrial sin a industria. E, polo tanto, temos que ser serios. O que temos é que garantir que esas industrias cumplen todos e cada un dos requisitos que se lle exixen para ser sostibles. E iso é o que acaba de facer a Xunta de Galicia pois a través da Declaración de Impacto Ambiental e da súa aprobación. Polo tanto, entendo que haya galegos preocupados ante a información sesgada que se lle traslada. Pero quero desmentir absolutamente a falsa dicotomía na que nos está poñendo a esquerda galega. Non temos que elexir entre industria e sector primario. Non temos que elexir entre industria e sector da pesca. Non temos que elexir entre industria e produción agraria ou gandeira. O que garante esta declaración de impacto ambiental é que é perfectamente compatible crear emprego industrial con manter o emprego e a calidade na produción agroalimentaria que se está levando a cabo esa zona. E, polo tanto, deberíamos de ser respetuosos con iso e de proporcionarlle aos galegos información veraz. O que me preocupa é a irresponsabilidade de grupos que fai escasos meses estaban solicitando, digo máis, estaban exixindo a implantación desta industria en determinadas comarcas galegas nas que teñen amplia representación e máxicamente, despois dun mal resultado electoral, pasan a convertirse no principal elemento de bloqueo para a implantación desa mesma industria. É lamentable. É un exercicio de demagoxia sin precedentes e simplemente é unha tremenda irresponsabilidade respecto do futuro de Galicia e da industria galega. Eu lles chamaría a reflexionar. E, por suposto, imos a colaborar en proporcionar esa información veraz e detallada sobre estos proxectos e o imos facer con absoluto respeto á opinión de calquera. Pero tamén pedimos o que non se está tendo, que un respeto absoluto polos técnicos da Xunta de Galicia que fixeron un traballo obxectivo e impecable que creemos que vai merecer tamén, por certo, a consideración e o respeto das institucións europeas. O que lamentamos é que non teñan o respeto dos propios grupos que teñan representación no Parlamento de Galicia. Eso sí que é unha realidade ben triste. Eses galegos que están na rúa, cree que están todos manipulados por información sesgada? No, creo que hai algúns que van de boa fe que están manipulados. Creo que hai algúns que están politizados e creo que hai algúns que o que van é a manipular. Entón, de todo hai na viña do Señor, e volvo a repetir, estou seguro que eses galegos, os que van de boa fe, pensando que o que se está poñendo é que, eu quero dicirlles,. Algunhas cuestións que escoitamos neste Parlamento, que lle vamos cambiar o que é o sabor o queixo San Simón, e que iso escoitouse aquí. E que aquí escoitouse que vamos a criar pirañas no Ulla. E que iso escoitouse aquí. Que vamos a convertir o Ulla nun paraíso tropical. E que iso escoitouse aquí. E non se poñen colorados. Eu entendo que un cidadán de Palas de Rei quere traballo para el e para os seus fillos. Pero claro, non queren que lle convirtan Palas de Rei en Honolulu. Non vai pasar, é mentira, o están enganando. E temos que dicilo, e vamos a dicilo. En cada vila, en cada aldea, en cada casa e a cada veciño. Lles vamos a decir que quen afirma iso está mentindo e que o proxecto é perfectamente compatible cun futuro medioambiental en perfectas condiciones e coa produción que hoxe se está mantendo nesa comarca. Polo tanto, é o único que pedimos. Información veraz, menos demagoxia e uns cambios de opinión que non obedecen máis que a unha derrota política. Un pouco de responsabilidade co futuro industrial de Galicia, é eso que estamos pedindo. Precisamente, os socialistas enviaban unha nota de prensa, e leo textualmente: algo que falla nas tres patas básicas que debería cumprir, non é sostible ambientalmente, non ten viabilidade económica contrastada e tampouco garante un impacto social positivo no territorio. Entendo que tamén considerades que isto son declaracións manipuladoras de mentira. No, son mentira. Chamemos as cousas polo seu nome. Son mentira. É exactamente o mismo grupo socialista, unha de cuxas representantes pedía aquí, en sede parlamentaria, facer nacionalismo mariñán e exixindo que esa fábrica se instalase na Mariña. E garantindo que si iso pasaba, eles iban garantir a financiación europea para ese proxecto. E agora resulta que non sabían que se nutría de eucalipto. É que é unha cousa sorprendente. Nos piden que levemos á Mariña un proxecto industrial porque na Mariña está a materia prima necesaria para ese proxecto industrial, que era o eucalipto, e agora nos din que non sabían. Pero que tomadura de pelo esta? Pero quen son os expertos que asesoran ao señor Besteiro? Os mismos que dixeron que podía garantir unha AP9 libre de peaxes o día seguinte das eleccións e hoxe resulta que non se acordan de nada do que dixeron. Pero que credibilidade esperan obter diante dos galegos? Nós decíamos o mismo de Altri antes e despois das eleccións. E seguimos dicindo. Se Altri é capaz de cumplir os condicionantes que lle impón a declaración de impacto ambiental, será benvida a unha comarca na que poda aportar emprego de calidade moi necesario para todos os cidadáns de Palas e dos alrededores. E se non pode cumplir, pois Altri non poderá instalarse. O traballo está feito. A empresa debe manifestar si nestas condicións quere implantarse e quen ten que tomar a decisión definitiva sobre a financiación é o señor Sánchez. Xa nos gustaría poder tomala nós, pero que se acorden que foi o señor Sánchez cos seus socios e con Vox quen decidiron que exclusivamente a xestión desos fondos europeos quedaba reservada para o goberno central. Nós pedimos cogobernanza. Polo tanto, quen se arrogou unilateralmente a competencia sobre esos fondos, hoxe ten a responsabilidade exclusiva de decidir que vai facer con eles. Nós o que pedimos é que se trate a Galicia en condicións de igualdade co resto de España. E recordo que no resto de España hai adxudicacións de fondos europeos a dedo a empresas que nin siquera tiñan aprobadas naquel momento ningunha valoración ambiental. Aquí fixemos os deberes e os fixemos non indo a unha declaración ambiental de mínimos, eh? Quero dicilo, non é de mínimos. Cumple coas máximas garantías europeas e, polo tanto, pedimos respeto. Respeto para os traballadores da Xunta, respeto para os informes que emitiu a Xunta e respeto para Galicia e para os galegos. Sí, porque se dentro tamén falan moitas veces de que houbo presións, porque a única que intenta trasladar esas presións ao goberno de España, non entendo, non se pode presionar a Xunta, pero o goberno de España sí. E outra cousa, que ten de malo estar politizado para ir a unha manifestación? Me refiro, isto tamén é unha cuestión política, ou non? Non. En primeiro lugar, pedir que se nos trate con igualdade non é presionar. É pedir xustiza. Eu non lle eu creo que durante todos estes meses alabamos a postura Do ministro Hereu. Examinaremos este proxecto exactamente igual que calquera outro e determinaremos se cumple ou non cumple as condicións para ser financiado. Impecable. O que me preocupa é o cambio de opinión das últimas horas, no que xa parece ter algún tipo de desconfianza hacia un proxecto que nos di que todavía non avaliou. E, en cambio, amosaron total confianza hacia outros proxectos que non tiñan esa avaliación ambiental feita. Eso sinto, pero non é presionar, é pedir un trato xusto e equitativo. Nada máis. E respecto á politización, se a min cada un pode ter as opinións que queiran e as opinións políticas son todas respetables, se non entramos niso. Pero cando hai un cambio tan radical na opinión sobre un proxecto que non se sustenta máis que na estratexia política, teño que dicilo. E teño que denuncialo. A min me parece moi ben quen sempre estuvo en contra da implantación deste tipo de proxectos industriais, pois eu non comparto opinión con el, pero terei que recoñecerlle a coherencia. Pero dicir blanco antes das eleccións e negro despois delas, exactamente do mismo proxecto, eso non é facer política. Eso é facer politiqueo. E son dúas cousas totalmente distintas. E os galegos se merecen que fagamos política, política de futuro, política de longa visión, política de largo alcance. O recorte curto e o politiqueo partidista, eso eu creo que os galegos levan castigando moitos anos e moito me temo, para desgracia, a oposición que o van seguir facendo. Por aclarar o asunto moi rápido, que lle parece que a pequena medida do alcaldesa de Viveiro sea esa subida tan considerable do seu soldo? A nivel de cando traballaba para a Xunta, que non ten moito que ver, non? Pois descoñezo cales son os ingresos da alcaldesa, descoñezo cales son os ingresos da anterior. En todo caso, volvo a repetir, creo que hai uns límites salariais especificados para os concellos, e mentre cumpla con eles, en fin, non o sei. Eu normalmente estas cousas as analizo globalmente, non sei cal é o custe dun goberno e doutro. En todo caso, o que estou seguro é de que hai investimento que se faga nese custe salarial vai ser moito máis rentable para os seus veciños, que me parece que é o que lles interesa. Pero volvo a repetir, son decisións que toma cada concello, creo que nunca me oíron a min avaliar cal é o soldo que se poña a ningún alcalde en ningunha vila ou concello de Galicia, non me corresponde. Logo da exigencia dunha moción de censura será urxencia, non subirse o soldo logo de chegar ao cargo con unha moción de censura. Me parece que logo dunha moción de censura o que é urxente é garantir que unha alcaldesa se pode dedicar plenamente ao concello, algo que polos resultados ata agora non pasaba. Algunha cousa máis? Oye, pois moitísimas gracias e seguímonos mirando en sucesivas convocatorias. Gracias por todo. Gracias.